encargarnos otra canción para Xabarín. Y aquí, amigo Antonio Baceda fixo a canción, o que pasa é que empezaron a censurar. O principio non está ben, o final non está ben, a letra non está ben, este cacho de aquí non está ben, isto é demasiado forte para os pequenos, isto é demasiado fluxo para os pequenos. E acabamos facendo unha versión censurada, cortada, que dice que é unha letra moi bonita, pero só ten unha letra. Arrincar patacar.
pasa que Bruce Springsteen, una mierda. Arranqué y patatán.